Ben, boas tardes a todos e a todas. Monse e eu non somos convivintes, polo tanto non me vou a quitar a mascarilla, voulle despois deixar que ela quite, porque a súa intervención vai a ser moito máis longa que a miña. Entonces eu vou me limitar simplemente a facer a presentación dela e comentarvos que cando o Goberno de Mondariz nos xuntamos un pouco para ver que tipo de acto podíamos facer co gallo da celebración do 8 de marzo, dadas as circunstancias excepcionais que tiñamos na vila, que nos pechaban, que nos abrían, que subía a incidencia, que baixaba, non sabíamos moi ben que tipo de acto podíamos facer. O ano pasado non nos pillou esta situación excepcional, pero este ano sí. Entonces, xuntándonos e a falar de que queríamos facer, fun eu mesma que propuxen un tema que me apasiona, que me gustaría escoitar a alguén que me contara que papel xogou a muller durante a época da Guerra Civil, non? E, pois, dándolle voltas, contactamos con un compañeiro, foi Luís Bará, porque queríamos que fora unha muller realmente a que viñera aquí a contarnos, a falarnos sobre isto, e, sin duda, claro, Luís Bará díxenos, a mellor que podedes ter en Mondariz, sin pensalo moito, é unha vilagarciana que teño aquí ao meu carón, nacida en Vilagarcía, que é Monse Fajardo. Non vou estenderme moito no seu currículum, porque xa durante esta semana, a través das redes sociais, fomos poñendo pequenas pinceladas dela. Ela é licenciada en Ciencias Políticas, é escritora, é xornalista, diría eu que activista e, sobre todo, que é comprometida coa recuperación, coa memoria histórica das mulleres, sobre todo durante esa época. Como sabedes moitos e aqueles que ainda non a visitastes, temos hasta o día 28 a exposición de Rexas na Praza de Abastos de Mondariz. Convídovos a todos a pasar por ali se ainda non o fixestes, e que Monse é a comisaria desta exposición. Eu si que visitei a exposición e a sensación que tuve foi de emocións tremendamente encontradas, Monse. Sentín empatía, sentín pena, ao mesmo tempo sentín dolor, sentín odio. Era unha sensación porque lle puña cara aquilo que eu estaba lendo ali. Por lo tanto, ela, a marxe de divulgar a memoria histórica das mulleres e o papel das mulleres durante a época da Guerra Civil e da posguerra, ten numerosas obras publicadas, moitas obras publicadas, pero sobre esta temática concretamente ten publicada Matriarcas, Monse, donde recolle de mulleres, son 10 mulleres, corríxime se me equivoco, donde narras mulleres que non teñen nada en común aparentemente, que o único que parece que lles une é esa forza que quitaron para sacar a súa familia adiante en tempos tan duros. Fantástico ese libro. E eu que teño unha vinculación, falaba agora con ela especial coa zona onde ela naceu, con Vilagarcía, con Vilaxoán, que estiven ali, pero sobre todo con Pontevedra. E me consta que eu, para ir a traballar, fai moito tempo, pasaba por Fernández Ladreda, e agora xa paso por a rúa María Vitoria Moreno. E vivía moi cerca da avenida Juan Carlos I, pero agora xa non paso por esa avenida. E esas pequenas pinceladas, eu sei que Monse ten moito que ver. E eu non descarto, temos o gusto de tela aquí con nós, e gustaría metela, pero que nos vai a deleitar coa conferencia hoxe, gustaría metela tamén, e non descarto que te poidas achegar algún día hacia novembro para falarnos desa maravillosa libro que tes de Invisibles, donde trata sobre a violencia de xénero, donde tamén os relatos das mulleres que nos contan, e ela lle pon voz, as fai visibles, e lle pon voz a esas
a ese sufrimento desas mulleres. Eu non me estendo máis, agradecerlle, para min é un placer estar aquí ao seu carón e poder escoitala, Monse. Benvida a Mondariz e gracias por estar aquí, Monse. Nada, gracias a vos. Podes sacar a mascarilla. Vale, que estamos afastadas. Bueno, pois gracias a Lita, gracias a todo o goberno, non, a toda a corporación por convidarme a estes actos. Eu normalmente, cando está Rexas nun sitio, pois fago unha charla sobre a represión franquista contra as mulleres, pero se me pediu que estendese un pouco máis o período histórico, que falase un pouco dos 100 anos de loita feminina. Bueno, agardo, que é a primeira vez que fago esta conferencia, agardo non defraudar e pido xa de antemán un pouco excusas pola arbitrariedade que supón resumir en 50 minutos 100 anos de historia da loita feminina, non? Un pouco pola arbitrariedade de escoller unhas cousas e outras non. Poderíamos empezar a falar da loita feminina no ano 1831, que é cando se inicia a que moitos historiadores consideran a primeira folga por motivos estritamente laborais que fan as cigarreiras da Coruña, tras unha perda de ingresos por un descenso de material en algunhas ocasións, por que baixa a produción na fábrica e que se repite tamén en 1857. Pero me vou a chegar un poquinho máis no tempo para quedar aí neses 100 anos e vou a chegar ao cambio de século e a uns eventos que sí son moi relevantes para entender o que pasou despois nesa época lita da represión franquista, que son as revoltas agrarias que se dan, como sabedes, por todo o país co cambio de século e nos principios do século XX. Non? Se dan as revoltas agrarias por unha situación xa que viña de antes moi mala dun campesiñado que estaba como moi vinculado, como moi dependente da situación do campesiñado, dos cambios climatolóxicos, un campo pouco moderno, de como se daba colleita cada ano, e esa situación que xa era de moita carestía se ve agravada pois polos abusos do sistema caciquil e, sobre todo, por un sistema de arbitrios moi arbitrario que de maneira pois moi unilateral e moi inxusta ás veces incrementaba a presión fiscal sobre xente que xa estaba pasando unha mala situación. Danse moitísimas, o campo galego era un polvorín que empeza a estoupar en distintos puntos de Galiza e aí vemos por primeira vez un protagonismo absoluto das mulleres. Hai mulleres víctimas en moitísimas das revoltas agrarias que se van sucedendo por toda Galiza. En Salcedo, por exemplo, en 1894, asasinan os gardas no motín do campo da Porta a unha muller que ademais estaba embarazada de 7 meses, Manuela Couso, firen a súa irmán María con un tiro na cara e firen a súa irmán Benita cunha culata, outra irmán que estaba enferma un pouco do susto de todo isto fina, e o seu pai tolea. Non vemos aí como unha familia inteira queda desfeita por unha revolta que se inicia en Salcedo, unha parroquia de Pontevedra, que se inicia polo intento dos gardas de embargarlle a unha familia campesiña unha vaca e un pote por non pagar os tributos. Diredes vos, por unha vaca e un pote, unha muller morta, varios homes mortos, feridos, pero unha vaca, ás veces para unha familia campesiña, no final do século XIX, supuña, quitarlle a vaca supuña condenalas a fame, non? Quedar sin leite, quedar sin puchos, significaba condenalas a fame. E este tipo de folgas repítense por todo o país. En Oseira, en 1909, tamén falecen 2 mulleres, en Sobredo, falece Cándida Rodríguez González, os mártires de Sobredo, en Nebra falecen 4 mulleres tamén. Aquí vemos unha foto que non é de moi boa calidade, pero é moi significativa do enterro dunha desas mulleres de Ramona Maneiro que falece despois de terlle que quitar unha perna polos tiros dos gardas, verdad? E con ela, pois como digo, outras 4 mulleres. Neda, Sofán, non me vou a deter moito, pero son varias as localidades onde se producen revoltas campesiñas, eso, por un campesiñado farto dos abusos dos caciques, e en case todas se producen asasinatos de mulleres. Por que as mulleres teñen este protagonismo nestas revoltas agrarias? Pois por 2 cuestións fundamentais. Primeiro, porque había a creenza que logo se amosou que non era verdadeira, de que se puñas a mulleres, sobre todo mulleres embarazadas e a nenos, nas primeiras filas
das revoltas que os gardas non se atreverían a disparar. A Manuela Cousos, a muller de Salcedo, disparanlle polas costas e tendo ao seu neno de 7 anos no colo, é dicir, non se cortaban nada en dispararnos. Entón, nos facíamos un pouco como de escudos, facían as mulleres un pouco como de escudos. E, ademais, había outra circunstancia que marcaba por que ese protagonismo das mulleres, que estábamos falando de revoltas iniciadas nomeadamente por cuestión de fame, digamos, por cuestións de non podemos pagar arbitrios, non podemos pagar máis trigo, ás veces eran incluso pagos, como sabedes, en colleita, non? En material. Non podemos dar trigo cando os nosos fillos están pasando fame. Quen se ocupa normalmente da fame dos fillos, das fillas? As mulleres, non? Por iso este protagonismo tan grande das mulleres galegas nas revoltas agrarias. As revoltas agrarias van un pouco, sinto un pouco maniqueo decirlo así, non? Para simplificar, pero van un pouco a marcar o que é a historia da humanidade, unha loita de clases, é unha loita entre quen non ten nada, quen quere ter un pouco para quitarlle a fame á familia e quen non está disposto a perder ningún privilexio, aínda que os seus privilexios supoñan a fame e a morte de moitísimas familias, non? Como era nese sistema, nese momento, o sistema caciquil. E estas revoltas agrarias van a ser un limiar, como dicía ao principio, irrepetible, o sea, non podemos, ineludible, non podemos deixar de falar das revoltas agrarias se queremos entender o que pasa despois no golpe de Estado do 36, non? Despois do golpe de Estado do 36, imos a ver se seguimos, se facemos o exercicio, fixémolo en varios lugares, de seguir un pouco a historia familiar de aqueles mártires de Sobredo, daqueles mártires de Salcedo, daqueles dirixentes agrarios que hai nas revoltas agrarias. Seguimos que lle pasou á súa familia e atopamos moitas desas familias represaliadas fondamente tras o golpe de Estado do 36. Esta muller, por exemplo, eu sou un exemplo, pero poderíamos traer de case todos os lugares. Esta muller chamase Camila Pintos, foi rapada de Salcedo, foi rapada despois do golpe de Estado e era sobriña de José Pintos, que era un dos dirixentes agrarios dese primeiro motín, no? do Pote e da Vaca. E xa digo, como ela, outras familias de Salcedo, vemos despois xente asasinada, dirixentes agrarios do motín de Campo da Porta, familiares asasinados, e vemos como sigue, non? Como se está perseguindo no golpe de Estado exactamente o mismo. Se está perseguindo a quen intentaba conseguir mellores dereitos, a conseguir que a desigualdade tan brutal se fose reducindo aos poucos. O agrarismo, ademais, vai a nutrir durante a Segunda República moitísimas candidaturas tamén, incluso das candidaturas obreiras. Non dase unha circunstancia en Galicia que fai que vaya moi unida a revoltas agrarias, o movimento agrario como movimento obreiro, non? E é a doble condición en moitas familias de ser obreiras e agrarias. Todos entendemos, non? Parcela minifundista en Galiza, temos unha casa cunha leira, o home vai a traballar á fábrica ou a muller vai a traballar á conserveira e logo pois tamén cuidan esa parcela e van ao mercado a vender patacas ou a vender legumes, non? Esa doble condición fai que o movimento agrario se vexa moi influído por eses movimentos que estaban empezando nesa época, nese cambio de século, a xurdir: republicanismo, o socialismo, o movimento sindicalista. Chegamos á Segunda República, as mulleres, como sabemos, pois empezan a adquirir algúns dereitos moi importantes, non? Que nos dá a Segunda República, como, por exemplo, o máis obvio é o dereito ao voto. Pero como foi a historia das mulleres? É dicir, as mulleres deron un salto moi cualitativo. As mulleres, en principio do século, coa chegada á Segunda República, teñen unha situación moi boa. Cal é a situación das mulleres de principio do século? Pois os dereitos das mulleres nunca son prioridade, en ningún tempo, nin siquera no tempo da Segunda República, que sí que recoñecemos como un tempo bo para nós, nin siquera daquela fomos prioridades. Xa facemos un poquinho a vista atrás, volvemos un minutiño ao século XVIII, a Ilustración. Que pedía a Ilustración? Sabes que era un movimento científico, filosófico, cultural, que quería que a razón se impuxese un pouco ao dogma de fe, non? A superstición, que quería que a cultura se fose por riba da ignorancia, non? Que a cultura servise para acabar co analfabetismo, coa ignorancia, que quería dotar de máis dereitos á poboación,
que buscaba máis dereitos para os cidadáns, máis dereitos para os nenos, máis dereitos para os esclavos, pero non máis dereitos para as mulleres. Aí iniciamos o debate, non? Mulleres como, direi, seguro que o pronuncio fatal, Olem de Gus, non? que publica nese momento da Ilustración os dereitos para a muller e a cidadá. Empeza aí o debate, porque as mulleres da Ilustración danse conta de que se busca dereitos para todo o mundo, menos para nós. E que está pasando aquí, en Galiza? Que están facendo as forzas progresistas neste principio de séculos por nós? Ben, pois facemos un repaso así moi rápido. Estamos no movimento galeguista. Como se comporta o movimento galeguista coas mulleres? Ben, pois, non? 1918, sabemos que hai a primeira asamblea galeguista en Lugo e ali se decide a igualdade, se aproba a igualdade entre homes e mulleres. Cantas mulleres asistiron a esa asamblea? Non temos constancia de ninguna. Decembro de 1918 en Coruña se crea a primeira, temos aí unha foto, a primeira sacada da web da Coruña das Mulleres, dese proxecto maravilloso de Alexandre Bóveda. Temos a creación na Coruña da primeira asociación feminina das Irmandades da Fala. Se escolle unha xunta directiva, as mulleres fan un manifesto. Quen lee o manifesto? Lois Peña, un home. Cantas mulleres da asociación da directiva das Irmandades da Fala da Coruña interveñen nese acto de elección da súa directiva? Ninguna. Só toman a palabra os homes. Pero isto igual en calquera ámbito, non? Masonería, que non nos deixemos un pouco levar polo concepto franquista da masonería, que eran demos, non? Rojos, todo o contrario, non? Masonería era unha cousa filantrópica, unha cousa solidaria, non? Unha cousa bastante avanzada. Que papel tiñamos as mulleres na masonería? Estábamos prohibidas nas loxias. É certo que houve loxias masónicas que aceptaron un pouco así de tapadillo mulleres, por exemplo, esta pontevedresa, Amalia Armesto, estivo na loxa madrileña Comuneros de Castilla, pero non temos tampouco un xeito de saber moi ben cantas mulleres estaban nas loxias, aínda que fora así un pouco, digamos, ilegalmente, porque si ao oscurantismo que sempre rodeou a todo o que ten que ver coa masonería, pois é moito maior todavía co tema das mulleres. E para non cansarvos moito, bueno, pois outro exemplo, non? Pois os roxos máis roxos, me imaginemos, non? O comunismo. Que di o comunismo sobre a igualdade das mulleres, sobre os dereitos das mulleres? Que a liberdade das mulleres, a liberación das mulleres chegará cando se produza a liberación da clase obreira. É dicir, o comunismo entendía naquel momento que non tiña que haber uns dereitos especiais para as mulleres, que as mulleres quedaríamos liberadas xa cando abolísemos o capitalismo e cando a clase obreira estivese liberada. Non veían diferencias entre os homes e as mulleres. Non só non veían diferencias entre os homes e as mulleres, non? Sino que a situación, como vamos a falar agora, non era moi boa. Que fixemos as mulleres coa loita obreira? Pois as mulleres na loita obreira fomos asasinadas xa en 1901 na folga de consumos da Coruña, que é unha folga que se inicia porque os traballadores, basicamente homes, dos fielatos exixían non perder dereitos laborais. As cigarreiras da Coruña apoian, as tecedeiras da Coruña apoian, despois hai unha folga de mulleres pescantinas, pero todas esas folgas que se daban hasta ese momento eran folgas, digamos, defensivas, para non perder dereitos que estaban xa conqueridos. A primeira vez que as mulleres fan, bueno, aquí vemos as cigarreiras, a primeira vez que as mulleres fan unha folga, digamos, ofensiva para pedir máis dereitos son as estibadoras do Porto, que a min gusta moito contar eso, porque a miña avoa Pepita, a miña avoa materna era estibadora no Porto de Vilagarcía. Eu sempre digo que toda esta teima miña pola memoria ten moito que ver coas historias que me contaba a miña avoa Pepita, e as estibadoras foron un pouco o primeiro colectivo que pediron máis dereitos. E fixádevos que esas xeradas eran na petición de dereitos que pedían, fixeron unha folga, que non tivo moito éxito, por certo, para que lles subiran o salario de 1,25 pesetas a 2 e así pasar a cobrar a mitade que os homes, que cobraban 4. É dicir, pedían as estibadoras, e non conseguiron, subir un poquinho para cobrar a metade. Nin siquiera, non sei se vos soa isto, nin siquiera pedíamos a igualdade, non? Andamos todavía nesas. Pedíamos, bueno, empezar a reducir as desigualdades. Ben, pois que fan os homes cando se produce a nosa loita
considerarnos competencia desleal. Bueno, falo de nós como mulleres, non? As nosas aboas, consideralas competencia desleal, non? Elas cobraban menos, e me decir que cobren elas máis, para que así non se sen competencia desleal, se decía non, que non se contrate a mulleres porque son competencia desleal. Que fai a Segunda República sendo, insisto, o período de tempo que onde máis dereitos se nos recoñecen as mulleres ata a democracia actual? A Segunda República legisla prohibindo, por exemplo, a actividade das mulleres en determinados sectores para que así non se incrementase o desemprego masculino. Os sindicatos, que piden? Os sindicatos reivindican que os postos de máxima cualificación, de máxima responsabilidade, por tanto, de maior salario, se queden exclusivamente para os homes. E que solicitan? Aumentos para eles, para que así as mulleres non teñamos necesidade de traballar, que xa traballan os homes, e podamos quedar na casa, cuidando a casa e cuidando aos fillos. Esa é a postura dos progresistas e incluso da Segunda República. É dicir, incluso no mellor dos momentos a nosa situación é de total discriminación con respecto ao varón. Aínda así, é de xustiza e de verdade decir, son unha fonda defensora do período republicano, que conseguimos non moitísimas melloras. O dereito ao voto, empezamos a participar na vida política e na vida sindical, aínda como sabedes tímidamente, sabedes que no dereito a voto, incluso dentro do Partido Socialista, Victoria Ken, que logo estaría, nese momento non, pero logo estaría no Partido Socialista Obrero Español, decía que para que, como íamos a votar as mulleres nese momento, que había que adialo, porque seguro que íamos estar moi influídas polos curas, entón que mellor que non a culpa foi nosa no 30 o bienio negro, que no 34 gañasen as dereitas, foi culpa nosa por votar, non? Como sabedes, aínda ese dereito tan básico como o dereito ao voto estivo moi cuestionado incluso polas forzas de esquerdas. Que conseguimos tamén? Melloras laborais, como, por exemplo, o descanso maternal ou ter certas axudas cando éramos nai, non certos subsidios. É dicir, como vedes, é como dereitos sempre vinculados á nosa función de procrear, non? É verdade que tamén houve dereitos moi importantes durante a Segunda República para nós, como o dereito ao divorcio, que é moi importante ter a lei do divorcio, e ademais un trato igualitario entre homes e mulleres dentro do matrimonio, que parece algo moi básico, pero como sabedes que despois dimos un enorme paso atrás porque chega o franquismo e non podemos vender unha propiedade sin asinatura do noso home, non podemos asinar un contrato sin o permiso do noso home, é dicir, chega o franquismo e se dá un paso enorme atrás porque todas volvemos a ser tratadas como menores de idade e necesitadas de tutela, ¿no? de tutela dun varón. Non podemos facer nada sin que o diga un varón. Pero aínda estamos na Segunda República. Cal foi o máis importante logro, dende o meu punto de vista, da Segunda República para as mulleres e tamén para os homes, pero sobre todo, nomeadamente para nós, o dereito á educación. Tiña clarísimo a Segunda República, e eu creo que este é un dos grandes valores a reivindicar dese tempo, a de parte da falta de monarquía e esas cousas, que non había democracia posible sin un pobo alfabetizado, non? Un pobo tiña que estar culturizado, alfabetizado, para que pudera votar coñecendo o que votaba, non? Aproba cousas como o ensino primario universal e de balde, o Estado tiña que garantir para todos os niveis que todas as familias puderan levar aos seus nenos e as súas nenas á clase. Se establecen as misións pedagóxicas, non? Que, por exemplo, trouxeron aquí a Lorca, non? É dicir, que se trataba tamén de alfabetizar a poboación adulta e fan, ademais, unha cosa moi importante que é non distinguir, non só por clase social, é dicir, todos os nenos e todas as nenas teñen que ir á escola independentemente de cal sea a condición económica da súa familia, sino incluso, como decía, por sexos, non? As mestras republicanas teñen unha teima especial con que as nenas acudan á clase. E, ademais, a Segunda República fai esa incursión das nenas á escola dun xeito moi pragmático. Non intentan convencer as familias de que era bo para as nenas, non só van por aí, non? De que é bo para as nenas que se formen, sino que nun momento en que as nenas eran moi necesarias na casa porque tiñan que cuidar os irmáns pequenos, porque tiñan que traballar a leira, porque tiñan que axudar a nai na casa, sino que lle din que levar a nena á escola vai a supoñer un plus para a familia porque a escola ten ropeiros, poden dotar de roupa, porque a escola ten comedores escolares, entón poden comer as nenas ali, incluso levar alimentos a casa, fan de unha maneira pragmática, non? Aquí a nena está ben vestida e ben alimentada. Ademais,
a escola republicana está moi imbuída do pensamento da institución libre de enseñanza, como sabedes, no? Giner de los Ríos, que ven dicindo que estude, bueno, e todos os catedráticos expulsados de Madrid por defender a liberdade de cátedra, é dicir, eu podo explicar nas miñas aulas o que eu considero, non ningún libre de calquer presión política ou eclesiástica ou de ningún outro tipo, e entón a escola republicana era, eu atreveríame a decir, moito máis libre e moito máis moderna do que incluso é agora, non? Unha escola totalmente laica, onde os crucifixos non pintan nada, senón que sabedes que durante a Segunda República estaba prohibido as escolas de ordes religiosas porque se entendía que a catequese había que dala nas iglesias e nas aulas había que dar, non tiña cabida a religión, non? Empezamos a incorporar as mulleres en ámbitos moi importantes, no ámbito científico, no ámbito deportivo, para intentar, como decía, un pouco reducir esa discriminación entre homens e mulleres, que era absoluta, non? En 1925 temos a primeira muller que se licencia, que se doutora na Facultade de Medicina de Pontevedra, que é Olimpia Valencia. Olimpia Valencia será detida despois no ano 37 pola súa, digamos, querencia co Partido Galeguista, porque ni siquiera milita, de feito ela declara que non é militante do Partido Galeguista cando é detida, non? Pero é detida, quitanlle a súa clínica privada, bueno, ten unha historia de represión moi dura e despois do ostracismo, non? Despois acaba traballando na Seguridade Social, logo por recuperar a clínica, pero bueno, unha situación de moito ostracismo. Ou, por exemplo, en ámbitos como deporte, aquí temos a Emilia Docet, que igual alguén lle soa, porque foi Miss España en 1933, que daquela era señorita España, e este dato non sería importante se non fora porque ela utilizou, ela sí era militante do Partido Galeguista de Vigo, e ela utiliza a súa influencia, que era recibida polos ministros e todo, como Miss España, como señorita España, para, por exemplo, solicitarlle ao ministro de Agricultura que levante un embargo aos campesiños que estaban embargados, que tiñan as propiedades embargadas por un préstamo que lle fixera o Estado para construir o matadeiro municipal de Porriño, aquí ao lado. É dicir, ela utiliza o seu título de Miss España para exixir melloras para Galiza e tamén, por exemplo, participa no mitin das arengas a favor do Estatuto de Autonomía, do sí a plebiscito de xuño do 36. Non coñecemos que tivera represión, pero hai algo que sí ocurre, non? Que hai uns anos aparecen, se descubre moito, se fala moito da figura de Emilia Docet, sale moito en prensa e sae o seu fillo, a súa familia dicindo, porque a poñen como a musa galeguista, dicindo non é do Partido Galeguista, miña non tiene que ver coa República, bueno, destapándose un pouco, separando a desa participación política que está demostrada, que hai papéis que demostran que ele era militante do Partido Galeguista, pero que eu quería contarvos porque amosa un pouco como sempre se demonizou a política, non? Que se demonizou a ideoloxía, e ese foi unha das malas herdanzas, das moitas malas herdanzas que nos deixa o franquismo, e que eu creo que é moi importante na actualidade que se sigue demonizando a política, que se sigue demonizando a ideoloxía, e que eso fai que xurdan pois que a ultradereita teña un campo, porque parece un pouco que todo igual e que todas as ideoloxías son igual de malas, non? E me parece moi importante reivindicar a política e reivindicar a ideoloxía e reivindicar as ideas. Ben, chega o golpe estamos nesta situación na República, en 1933, as mulleres estamos aí empezando, bueno, a vincularnos máis co deporte, coa cultura, coa ciencia, e chega o golpe de Estado. Que ocorre co golpe de Estado? Vou falar un poquinho despois de un pouco de mulleres que foron víctimas directas da represión franquista, pero quería empezar cunha idea que me parece fundamental, que tamén insistimos moito na exposición, se tivestes a oportunidade de vela, que é que todas as mulleres, absolutamente todas as mulleres, mesmo as que apoiaban ao bando que resultou vencedora, ao bando golpista, foron víctimas do golpe de Estado do 36. Por qué? Porque pasamos desta imaxe que vos ensinaba antes, desta participación na vida política e sindical, a esta imaxe. Unha visita de Pilar Primo de Rivera, en plena Guerra Civil, a Pontevedra. La única misión que tienen asignada las mujeres en la tarea de la patria es el hogar. Esa era un pouco a idea do franquismo, da sección femenina, non? A única tarefa que tiñan as mulleres era ser nais e esposas. Acabouse xa aquela idea das mestras republicanas de que todas as nenas tiñan que ir á escola. Se non ian á escola non pasaba nada, porque elas tiñan que estar preparadas eso, para parir e pouco máis, e se ian á escola,
pois se lles daba nocións de cousas que foran prácticas para ser amas de casa, non? Aquí vemos bordando vestidos para bonecas e coser, fregar e ese tipo de... Eu aínda non son tan bella e aínda tiven hogar no instituto, non? Fago un punto de cruz que flipades, porque quedou un pouco esa idea de que as mulleres tiñamos que aprender a coser e a esas cosas, mentre os compañeiros do instituto facían economía, nós facíamos hogar, non? O peor é que bueno, no meu punto de vista, claro, moi persoal, que tamén se acabou co laicismo nas aulas, non? E, de novo, a Biblia sustituíu a enciclopedia e o crucifixio aos mapas, non? Aquí tenes unha das moitas fotos esta do Museo de Pontevedra que poderíamos amosar sobre a volta das ordes religiosas aos colexios. Respecto ás víctimas, digamos, directas, non? Estas serían un pouco indirectas, un pouco xeral. Respecto ás víctimas directas, hai esa idea mesmo para as persoas que facemos recuperación da memoria histórica, non? O que se fixo durante os primeiros anos de que a represión franquista afectou a máis homes que a mulleres, non? Eso é verdade. Pois depende como que consideremos por víctimas, porque sí que é certo que hai máis homes asasinados, sí que é certo que hai máis homes presos, pero as mulleres, o franquismo ideou para as mulleres castigos especialmente sexistas, como a rapa do pelo, por exemplo, como a tatuaxe da pel, coas siglas UHP, Unidos Hermanos Proletarios, que era ese berro que facían nas manifestacións, coa inxesta obrigada, aceite de rícino para que fixeran as súas necesidades en público, aquí en Porriño, se fixe unha rapa de mulleres colectiva, sabedes que, bueno, aquí triunfa o golpe xa en xullo do 36, entón estaban festas agosto, ese verán foi terrible de represión, festas en todas as vilas, un grupo de mulleres de Porriño, da familia francés, de familias significadas coa República, son subidas ao palco onde a orquesta estaba tocando nas festas, rapadas ali en público e despois baixaron as mulleres do palco e unha das persoas da banda ia tocando a trompeta e todas detrás obligáronas a pasear por toda a vila para que toda a xente non se mofase da rapa, non se mofase das vexacións contra as mulleres. Castigos especialmente sexistas e castigos, ademais, que a diferencia que lle pasaba aos homes se aplicaban nomeadamente a mulleres non pola súa ideoloxía propia, sino como castigo aos homes cos que estaban emparentadas. É dicir, a maior parte dos homes que foron represaliados era pola súa propia ideoloxía. A maior parte das mulleres que foron rapadas, que foron violadas, que foron obrigadas a tomar aceite de rícino, foron como medida de presión cara a homes que estaban fuxidos ou como castigo cara a homes que se atreveran a defender a Segunda República. Pero que, ademais, as mulleres tamén foron asasinadas. Trouxen só un exemplo, para non demorarnos demasiado. Esta muller, Rosario Hernández, a calesa, era de Vigo, tiña 20 anos, militaba na Xuventude Socialista. Despois, ela tiña un abrigo vermello contra a súa familia, que acudía a todas as manifestacións que había no tempo da República, ela vendía xornais. Cando se produce o golpe de Estado, agóchase porque saben que van a ir a por ela, porque era unha militante activa de Xuventudes Socialistas, pero atópana, levan ao frontón de Vigo, sacan ao frontón de Vigo, violan colectivamente moitos homes durante varios días, despois mutilan os peitos, asasínana e tirana atada a unha plancha de asar o peixe á ría de Vigo, que é unha das grandes foxas comuns que temos na Galiza. Diredes vos, como se sabe todo o que lle pasou á calesa? Se foi asasinada porque os propios falanxistas, señoritos ben de Vigo, que a asasinaron, gabábanse despois no bar de terlle feito todo iso a aquela roja. E as mulleres tamén estivemos presas. Elexín escollín esta foto porque a muller que está en primeira plana, María Gómez, tamén sae na exposición, era a única alcaldesa que tiñamos en Galiza no momento do golpe de Estado, que era a alcaldesa da Cañiza. Detrás dela, Urania Mella, que era tesoreira da Unión de Mulleres Antifascistas de Vigo. As dúas foron condenadas á morte, Urania co seu home, Humberto Solleiro, que foi asasinado. A elas dúas perdononlles a vida nesa visión que eso nos veu ben ás veces, non? Esa visión machista do franquismo, que creía que nós non tiñamos ideas propias, que ás veces militábamos un pouco por
porque non militaban os nosos homes ou porque estábamos engañadas. Entón, salvanlles, digamos, que conmutalles a pena de morte, pero as condenan a moitos anos de prisión, a 12 anos e pico, e son levadas a Saturarán, que é un dos cárceres máis duros de mulleres que hai no Estado español durante, tras o golpe de Estado, non? Durante o franquismo. Se alguén ten interese neste tema, hai un documental que eu recomendo moitísimo en YouTube que se chama Prohibido recordar, que falan, entre outras, as fillas de Urania Mella, do que supuxo, non? Ese cárcere para a súa nai. As mulleres foron asesinadas cos dous métodos, ademais, paseadas como a calesa ou tamén fusiladas despois de unha parodia de Consello de Guerra. Digo parodia porque a mellor pasou, por exemplo, en Pontevedra, detiñan a unha muller o día 12 de decembro, no caso de Consuelo Acuña e Elvira Lodeiro, o 13 era xulgada e o 14 fusilada, non? Consuelo Acuña, Elvira dixo que estaba embarazada, fusilaron a 19, uns días despois. Que tempo tes de preparar unha defensa en 2 días, non? Eran, como dicen, levadas presas e tamén se exiliaban para evitar a represión que estaban sufrindo, incluso as violacións como as que sufriu Encarnación Barreiro, que era a nai de Ramón, que era un xornalista de Ribadumia, que el traballaba no xornal socialista La Hora de Pontevedra e tiña dúas teimas Ramón moi constantes, que eran falar mal dos curas e falar mal do capital. Entón, cando foi o golpe de Estado, sabían que ian ir a por el, marchou aos Montes da Armenteira, ali na miña zona, e foron a pola súa nai. Foron a pola súa nai, a polo seu pai, o seu pai romperon as pernas dunha malleira, e a súa nai violárona, unha cuadrilla de homes, e despois botáronlle por riba unha sustancia que tiñan para tratar as viñas, que era moi, bueno, unha mestura de varios produtos, que o que facía era queimar. Entón botáronlle pola cabeza e deixaron a cega de por vida. Violaron adiante do home, e despois Ramón, cando soubo que lle fixeran a seus pais, a señora Encarnación e o señor Nicanor, entregouse e, bueno, asasinaron, mutilaron, mandabanlle un dedo cada día a seu pai nun sobre, decían, tú non escribías tanto no periódico, escribe agora sin mans. Entón, el mandoulle durante varios días a seus pais unha nota que decía, por agora sigo vivo, e o día que non chegou a nota souberon que xa non estaba vivo, e foi enterrado con outro sindicalista, con un sindicalista en Curro, e, bueno, foi unha das foxas que abriu a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, non? Ben, pois, as mulleres lles pasou todas estas cousas, non? Foron moi represaliadas e, aínda así, tamén foron afastados do seu traballo, nomeadamente as mestras, aquelas mestras republicanas que víamos que querían un mundo distinto, pois foron sometidas a expedientes de depuración e afastados do seu traballo. Aquí trouxe un exemplo no centro de Ernestina Otero, que fora directora da Escola Normal de Pontevedra, que era un lugar durante a Segunda República onde se formaba a todos os mestres e todas as mestras, non? Ela fora directora e eu sempre falo dela porque esa escola normal convertiuse nun símbolo para min do que supuxo o franquismo, porque pasou de formar mestres e mestras a convertirse en cárcere franquista, onde estiveron moitas persoas detidas e moitos deles foron sacados de ali cara ao paredón. Por exemplo, Alexandre Bóveda estivo na escola normal e saiu de aí para ser fusilado, como sabedes, na Caíra o 17 de agosto. A pesar disso, a pesar de todo o sufrimento que pasou Ernestina, que afastaron do seu traballo, o seu home morreu das malleiras e das vexacións, morreu ao pouco, ao ano seguinte, o seu irmán e o seu cuñado estiveron presos. A pesar de todo iso, ela converteuse nunha muller moi solidaria, foi unha das madriñas dos presos de San Simón, desa illa maravillosa, Illa do Amor para a morte requisada, que decía Bouza Brei, non? Ela convertiu a súa tinturería, que aínda ten a súa familia en Redondela, nunha especie de, a súa botica, nunha especie de tinturería onde lavaba roupas dos presos de San Simón, onde lles facía empanadas aos presos de San Simón. Ser solidarias foi a causa que provocou máis asasinatos de mulleres na Galiza despois do 36, non? E aquí, nomeadamente na provincia de Pontevedra, temos moitísimas mulleres, a maioría das mulleres asasinadas en Pontevedra, que son unha vintena, aparecen todas na exposición, foron asasinadas por darlle acubillo a homes perseguidos. Neste caso, por exemplo,
de Josefa Barreiro, que é unha veciña da miña vila, Emilia García, asasinaron a 3 mulleres, que é moitísimo tendo en conta que eso que foron 20 en toda a provincia, non? Josefa Barreiro tiña agochada na súa casa da Torre, agochado a Urbano Tarrío, que como ela militaba na CNT, como meu avó, que tamén militaba na CNT, bueno, colleron a Urbano, mataron ese mesmo día na casa da Torre, e a ela levaron a presa e asasinarona, acaba de facer anos, porque asasinaron 19 de marzo, día da súa nomástica, tiña tantas malleiras no corpo que tiveron que asasinala sentada, non se tiña en pé, eso recórdano moi ben, non? Na miña vila. Esta foto foi tomada poucos meses antes, tiña 2 nenos de moi curta idade, pero a pesar de todo iso, a pesar de toda a represión, a pesar de todo o medo, as mulleres non só foron solidarias, sino que resistiron, ás veces resistiron con acenos pequenos. Conta sempre Fina Paz, a orfa de Ramiro Paz, un fusilado en Pontevedra, que aínda vive, Fina, que ela negouse toda a vida, que ela tiña 12 anos cando mataron a seu pai, e despois cando era mocita, cando era xa máis nova e casada, pois eso, días ao cine, tiñas que cantar o Cara al Sol, facer o saudo fascista cada vez que aparecía o himno, sabedes, a bandeira, e ela negouse. E máis dunha vez a policía, estando no cine, decía, tes que levantar a mano, e decía, non penso levantar a mano porque ese asesino matou o meu pai. Nunca lle pasou nada, pero nese tempo das rapas, das malleiras, esos acenos creo que tamén son dignos de lembrar. E para falar así un pouco ir rematando un pouco, para falar da resistencia, temos que falar, sen dúbida, da guerrilla, das mulleres que participaron na guerrilla. Na guerrilla pasaba como na masonería, que tampouco aceptaban mulleres, non? Marcelino Fernández Villanueva, o Gafas, que era o líder da Federación de Guerrillas que se forma en 1941, decía, está recollido así en algúns informes, que non podía haber mulleres no monte na guerrilla porque elas tiñan relación con algún guerrilleiro, despois, a mellor, mentre eles ian a batida, elas quedaban con outro e había ciúmes, e que podía haber cristos, non? Tiñan así, bueno, pues esa concepción das mulleres. Pensaban que os responsables da guerrilla que as mulleres estaban moito mellor no SIR, que era o Servicio de Información Republicano. Que facían as mulleres no SIR? Pois eran un pouco guerrilleras na chaira, é dicir, estaban atentas a todo o que pasaba, levabanlle mensaxes ao monte, levabanlle comida, facían un pouco de o que se chama enlaces. Era moito máis ou case igual de perigosos ser enlaces, porque eso decía moi ben Chelo, que é unha das nenas de Soulecín, que seguro que coñecedes, se non vos convido a ver Silenciadas de Aurora Marco ou a ver La isla de Chelo de Odette, que están en YouTube, Martínez, a La isla de Chelo. Chelo e Toña, que son esas dúas mulleres que vedes nas esquinas, foron as dúas guerrilleiras. Como chean elas a guerrilla? Bueno, cando Chelo ten xusto o día que cumple 20 anos, son asasinados pola lesión o seu pai e a súa nai. Por que en Soulecín? Resumo moito a historia, porque supoño que a coñecedes, ou senón, bueno, bastante está aí contada moi ben nos documentais. Ela tiña un irmán, Rogelio, que despois do golpe de Estado estaba no bando obrigado en Galicia franquista, deserta ao bando republicano, e chean a dalo por morto, pero non estaba morto, e volve, non, desde o Frente de Asturias, volve para a súa casa de Soulecín, cerca do barco de Valdeorras, e agóchano ali a súa nai. O seu segundo irmán, Sebastián, estaba no fronte ferido e volve a casa. Sebastián volve a casa e despois, cando cura as feridas e ten que reincorporarse, non se reincorpora. Entón, os gardas van a por el, pero cando van a por el, está Rogelio escondido no fallado e mata a un dos gardas que está a punto de detelo. Entón, un pouco como represalia, primeiro levan os presos e logo como represalia a esa acción, pois asasinan a Domingo e Amalia, que son os pais de Chelo e de Toña. Ben, Chelo e Toña, no momento en que matan aos seus pais, ademais sácanos da casa, é unha historia terrible, sácanos da casa, xuntan a toda a xente da aldea e peganlles un tiro, ali matanos nunha gavia, non como cans. Entón Chelo, nese momento de terror, dille a seu irmán, cando volven do monte, dille, o que fixeron papá e mamá de agocharte, de apoiarte, imos facelo nós. Convéntese as dúas en enlaces da guerrilla. Están ata o ano 45 sendo enlaces da guerrilla. Os pais mátanos no 39. Que pasa? Cando se converten en guerrilleiras? Cando, hai unha detención, con torturas hai unha delación e quedan, o que decían na guerrilla, queimadas como enlaces. É dicir,
cando descubren, non? Elas estiveron, bueno, 1000 veces presas, claro, sendo irmáns de quen eran, 1000 veces presas, 1000 veces torturadas nos cárceres, en Ponferrada, en moitísimos lugares, non? Pero xa chega un momento en que van a ir a por elas. Entón, suben ao monte e están no monte ata o ano 49, ata o ano 46, que asasinan ao compañeiro de Celia, de Chelo, a Arcadio, e marchan a Francia, non? Ao exilio. Fixadevos, elas acaban perdendo os 4 irmáns. Eran 7, o menos o maior, que estaba xa casado e queda un pouco, fai de enlace tamén, pero queda un pouco fora da represión. Os outros 4 irmáns varóns acaban sendo asasinados polos gardas, non? Elas acaban no exilio, e fixadevos que vos digo que acaban, que teñen sorte, porque esta foto que vou a mostrar agora é un pouco desagradable, pero creo que é necesaria para falar do que supuxo para as mulleres a guerrilla. Esta muller chamábase Celia González Pernas, era guerrilleira, e esa é a foto que lle fai a Garda Civil despois de asasinala en xuño, 21 de xuño de 1949. Non sabemos a actividade política anterior de Celia, pero sí sabemos que durante a guerrilla foi bueno, militaba no Partido Comunista e foi moi activa, participou moitísimo nas reunións. Hai tamén unha delación, ela estaba con outra guerrilleira, Josefa Escourido Cobo, apodada Lúa, collen ao fillo de Josefa, que tamén era guerrilleiro, que tiña 20 anos, tortúrano, bueno, con unha metralleta, séganlle as pernas, despois levan unha escada, bueno, unha cousa moi desagradable. Entón, a base de torturas, el dá a dirección dunha casa que utilizaban como refuxio, e entón ali atopan documentación de Celia e de Josefa, que tamén quedan queimadas como enlaces e teñen que marchar ao monte. Ben, como vedes aquí, Celia, bueno, non sei se apreciades, pero Celia está embarazada de 8 meses cando é asesinada. Nesa mesma batida que asesinan a Celia, asesinan outros compañeros e asesinan tamén a Josefa. Seguinte foto tamén moi desagradable, a Josefa, e vedes o seu cadáver calcinado, asasinan prendéndolle lume a palloza onde estaban agochadas, non? As mulleres, hai moitísimos casos de mulleres, Carmen Jerez, moitísimos casos de mulleres guerrilleiras, sobre todo en Ourense, pero en moitas zonas, asasinadas polas contrapartidas, non? Ata os anos 50, que as mulleres seguiron a guerrilla, que seguiu a guerrilla, non? Nesa loita que ás veces parecía utópica, pero que foi un pouco por la democracia que agora gozamos. Tamén houve galegas que loitaron contra os nazis. Aquí, por exemplo, trouxen a foto de Placeres Castellanos, que, bueno, vedes unha foto pai, a nai e os sete fillos e fillas, non? Placeres era a nai, ela sí era a primeira militante socialista de Vigo, si militaba políticamente, cando se produce o golpe de Estado, asasinan a seu home, un mestre, Víctor Fraiz, non? É brutal a represión que sufren os mestres e as mestras na Galiza. Matanlle ao home e matanlle ao fillo maior, a Víctor. Ela estaba en Madrid porque acudira a unha asamblea socialista e entón, bueno, traballa de enfermeira durante a Guerra Civil, despois pasa a Valencia, despois pasa a Francia, traballa de xornalista e acaba traballando na resistencia francesa contra os nazis. Acaba traballando un pouco na resistencia e despois acaba marchando ao exilio a Bos Aires e, bueno, co tempo volve aquí e reside en Nigrán. Temos outra muller, Mercedes Núñez, que é máis coñecida, non? Que é catalana, pero viviu en Vigo moitos anos e estivo presa. Ela reorganizou despois da Guerra Civil o Partido Comunista da Coruña. Bueno, hai unha tamén cae, digamos, a rede do Partido Comunista e ela está presa en Betanzos, despois está presa na Coruña, pero hai en Madrid, nas Ventas, pero hai un problema administrativo, non sei que pasa con os papéis e queda libre. Cando queda libre, consigue cruzar a Francia e empeza a traballar na resistencia tamén e acaba detida polos nazis durante a Guerra Mundial e pasa por 3 campos, durísimos campos de concentración nazis, ata que en 1945 é liberado o último campo polas forzas aliadas. E ela, esta foto historiquísima, é cando Mercedes Núñez declara contra os nazis nun dos xuizos dos nazis. As mulleres resistiron
ata final, digamos, ata o final, bueno, iba a decir ata o final do franquismo en 1978, para aquelas persoas que pensen que o franquismo rematou en 1978, non? Que outras non o temos tan claro. Pero tamén as mulleres participan na loita clandestina, por exemplo, no PC, no último gran proceso do TOP, do Tribunal de Orden Público, que sabedes, por eso decía aquilo de acabar o franquismo, non? Que o Tribunal de Orden Público desaparece o 4 de xaneiro de 1977 e o 5 de xaneiro de 1977, oh sorpresa, se crea a Audiencia Nacional, truxeron din que o rei, os reis, non sabe moi ben, pero bueno, é todo igual de fantasioso. Ben, pois, en xullo de 75, hai un xuízo polos sucesos do 10 de marzo, non? Que por eso celebramos, sabedes, a clase obreira galega, bueno, e sabedes, bueno, non teño que explicar, sabedes que hai unha folga nos astaleiros de Ferrol, en Mazán, e que as gardas asasinan a Daniel Niebla e a Amador Reis, non? Rei. En eses feitos do 10 de marzo hai moita xente detida, entre elas mulleres e mulleres procesadas, a máis a que estivo procesadas e multadas polo TOP, non? Un pouco a máis relevante Sari Elabous, que aínda acaba, bueno, que aínda milita políticamente e aínda está aí para contalo, porque isto parece ás veces, eu digo cando vou aos institutos, non? Parece que isto do franquismo pasou aí cando no Neandertal ou así, e foi Antonte, e todavía hai persoas que poden falar en primeira persona. Ela non chega a estar non chega a ser condenada por os sucesos, pero si hai compañeros seus que son condenados e que están presos ata a amnistía no 77, que tamén, perdón que salte todo así moi rápido, que tamén supón a liberdade para esta militante da OPG, que seguro que coñecedes, Marisa Vázquez Barquero, que é detida, como seguro que moitas e moitos sabedes, o día despois do asasinato de Moncho Reboiras, o 13 de agosto do 75, e tamén permanece presa un pouco pola súa actividade no nacionalismo galego, na OPG, ata a amnistía do 77. E diredes, bueno, chegamos á amnistía do 77, aquí acabo a charla, xa está. Pois non, porque estamos casi, pero a lei de amnistía non supuxo a solución. Bueno, aparte, sabedes que no 77 se produce a legalización do Partido Comunista, na Pascua, non? 77 78, ahora xa estou 77, non? Sí, pero non se produce a legalización, por exemplo, do nacionalismo galego, non? A OPG ten que recurrir, o sea, ten que participar nas eleccións, estou espesa hoxe, ten que participar nas eleccións municipais do 78 baixo o bloque nacionalista BNPG, porque non está aprobado, todavía non está legalizado o nacionalismo galego, non? Que ás veces se parece que nese momento do 77 todo se legalizou, pero solamente se legalizaron aquelas formacións que entraron no Pacto da Transición, o nacionalismo galego, o nacionalismo catalán e outras forzas máis radicais do comunismo e así non foron legalizadas hasta algún tempo despois. E esa lei de amnistía tampouco, como sempre, tivo en conta os dereitos de moitas mulleres. Cando morre o dictador, se calcula que unhas 310 mulleres todavía presas por delitos relacionados co corpo da muller, non? Que non se consideraban presas políticas. Que delitos me refiro? Me refiro á prostitución, refírome ao aborto, refírome ao adulterio. 310 mulleres ficaban presas por estes delitos, 90 delas por abortar. Recordaron os que pedían amnistía que as mulleres seguíamos presas? Non. Houbo aí o movimento feminista, nomes que viñeron a prezo especial, como Justa Montero conta moi ben, non? En Madrid, que decían non haberá amnistía, non haberá democracia, non haberá liberdade, que todas as mulleres consigamos a liberdade por esos delitos, por esa confusión que hubo sempre no franquismo, sempre baixo paraugas da Santa Madre Iglesia Católica, de confundir, non? Casi delito con pecado, non? Como digo, estas mulleres que estaban por adulterio, por aborto, por prostitución, non quedaron amparadas ata despois, non por esa amnistía do 77, ata moito despois non sai. E tampouco se amnistiou unha práctica horrible, terrible, que había en todo o Estado español e tamén na Galicia, que é pouquísimo
moi pouco coñecida, algunha novela de Almudena Grandes, As tres bodas de Manolita, por exemplo, fala diso, que é o Patronato da Muller. Non sei se coñecedes o que é o Patronato da Muller, pero era unha institución terrorífica que se crea en pleno franquismo para meter presas a nenas que tiñan conductas inmorais, por exemplo, bailar moi pegadas a certos homes nos bailes, ou bicarse nas últimas filas do cine. Como funcionaba o tema do patronato das mulleres? Bueno, pois había gardas que podían, que acudían a piscinas, a bailes, a sitios que consideraban máis indecorosos e podían deter a rapazas normalmente entre 16 e 25 anos, ainda que hai menores e maiores desa idade, detiñan esas rapazas, levaban as presas, e como o patronato da muller non tiña instalacións propias, adiviñaredes onde eran recluídas, non? Normalmente en sitios, en lugares de formacións religiosas. Por exemplo, en Tui hubo, ou en Lugo, Nuestra Señora de los Ojos Grandes de Lugo, foi un cárcere onde estiveron centos de mulleres, de rapazas, de nenas, que ademais eran explotadas, que eran obrigadas a coser para el Corte Inglés, ou eran obrigadas a facer chocolates, ou galletas, ou cousas así. Ben, diredes vos, pero no 77 isto acabaría. Non, bueno, acabaría no 78. Non, acabaría no 80. Non, acabaría no 81. Non, 83 é a data. Conviviu esta democracia continuadora do franquismo con este terror. Había celdas de castigo, había roubo de bebés. O patronato da muller, estamos intentando investigar sobre o patronato das mulleres, hai un secretismo absoluto, porque está moi relacionado co roubo de bebés. Había sitios especiais onde levaban as rapazas, este quedabas, claro, imaginade, se por bicarte na última fila do cine podías quedar presa, imaginade unha nena que quedara embarazada solteira, era recluída aí. Imaginade unha nena que era violada polo seu pai, por exemplo. O seu pai podía denunciar, violada a súa filla, denos en moitos casos, podía o pai denunciar que a súa filla estaba embarazada e era a filla a que acababa detida. O incesto non supuña a condena do violador, sino a condena da víctima. Hai cousas en as que tampouco é que melloráramos demasiado. Ben, pois o roubo de bebés estábamos relacionados a estas nenas que quedaban embarazadas, ou estas mozas, ben, se as convencían de que onde vas ti, que non tes onde caerte morta con un bebé, se és unha boa nai, tes que darlle a esta familia de ben, que lle vai a dar unha educación, que lle vai a dar unhas cousas que ti non lle podes dar, ou directamente lle quitaban os nenos, non? Hai un libro que se chama Los internados del miedo, que fala este patronato e que indica, con papéis, que un dos máximos responsables destes roubos de bebés ás mulleres era o tío de Ana Botella, que era un xinecólogo prestixioso de Madrid que está vinculado ao roubo de bebés. Como comprenderedes, con estes apelidos vamos a pasar, con estes apelidos e con esta democracia vai a pasar moito tempo ata que poidamos levantar a alfombra e sacudir todo o que lle pasou a estas mulleres. E agora sí que remato dicindo que aínda co tempo que pasou, non? Pois a violencia contra as mulleres non está resolta, sabémolo, invisibles está aí, non? A violencia machista sigue, e se nos sigue culpando as mulleres pola violencia machista, polo carácter que temos, por si contestamos ou non contestamos, por algo faríamos, non? En moitas ocasións. E o diario fascista tamén sigue aí. É desolador pensar que en Murcia vai a levar educación e cultura a Vox, non? Eu non podería facer probablemente esta charla en Murcia, non? Contaba ya antes, Alita, que xa estou tendo certos problemas con algúns pais por xa non por dar esta charla, que bueno, que de roja rojísima, sino por falar de violencia machista nalgúns institutos. Estamos tendo un retroceso que, dende un punto de vista, é moi grave. Como se para iso, dende un punto de vista, con memoria? E para acabar de un xeito positivo, eu quería ensinarvos esta é unha foto de patronato das mulleres, que non puxen antes, esta é unha foto en Andalucía, e quería ensinar esta foto. Esta muller chamase Josefa Portela, e pechamos un pouco como iniciamos. Esta muller participou na revolta en 1933, nunha revolta campesiña en Meirás. Non sei se vos soa Meirás de algo. Ben, esta muller é a avoa deste home que tendes á dereita, Carlos Babío, que é indiscutiblemente o gran
responsable da recuperación do Pazo de Meirás para o pobo, aínda que estemos aí ainda dando pelexia porque, como sabedes, houve algunha sentenza por aí que hai que indemnizar, que seguimos. E o rapaz que está seblado, Manuel Pérez Lorenzo Lito, é o bisneto dun dos grandes dirixentes, os máis importantes destacados, dirixentes agrarios daquela revolta de Meirás. É dicir, a semente da loita está aí, témola, e temos que seguir tirando dela, porque antes pasei esta foto así un pouco por riba, pero non vos contei que esta muller, Juana Otero, é unha muller de Vila García, como vedes aí, creo que se ve perfectamente, acababa de ser rapada cando fixo a foto, tatuaxes na fronte. Pois esta foto é unha das que nós coñezamos, hai 3 fotos de mulleres rapadas en Galicia, non, que se conserven, esta é a máis impactante. Están as 3 na exposición, se as queredes ver. Esta foto tomouse xusto o día que ela saiu do cuartel coa súa irmán despois de ser rapada, e tomouse porque ela chegou a casa e pediulle a un familiar, díxolle, sácame unha foto para que a historia nunca esqueza o que nos fixeron, para que a historia nunca esqueza o que nos fixeron, para que a historia nunca esqueza o que lles fixeron. É fundamental ter actos como este, así que nada máis, moitísimas gracias polo convite e moitísimas gracias por facer memoria comigo. Gracias.